Bueno, boas tardes. É algo insólito atoparnos na tarde dun venres nesta sala, pero bueno, eu creo que para o Ateneo é casi a primeira vez que o facemos. Pero hai que decir que o Ateneo de Santiago, no seu compromiso coa actualidade, quere celebrar da mellor maneira posible os 50 anos da Revolución de Abril, a Revolución dos Carabeis. Fixo coa conferencia do pasado luns do Ateneo con Ramón Villares sobre o iberismo onte e hoxe, e así comezamos a semana do 25 de abril. E queremos rematala hoxe con a presentación deste libro maravilloso, porque xa solo co título xa, eu creo que hai toda unha tese. Pois ben, queremos rematala hoxe coa presentación deste libro. Non imos negar que cando pensamos no 25 de abril e na canción Grándola Vila Morena, que onte cantamos no lugar onde o fixera Xosé Afonso por primeira vez o 10 de maio de 1972, sabemos que niso tiveron moito que ver dous ateneístas moi queridos. Benedicto, que nos acompañou nesta sala mentre lle foi posible, e Maite Angulo, que sempre está con nós, e hoxe, onde ela queira sentarse. Non quixo sentarse aquí, polo tanto está na primeira fila. Vale. Pois ben, estamos aquí para compartir un libro, Abril é un país, de Teresa Constainla. Este é un honor que nos fan a autora e a editorial Calandraca, que publica o libro en galego, ao tempo que outras o fan en castelán e en portugués. Xosé Ballesteros é un dos fundadores de editorial e director xeral de Calandraca. Hai máis de 25 anos, un 2 de abril, Día do Libro Infantil, créase Calandraca, e créase para demostrar que o álbum ilustrado podía existir en galego, e confírmano tan claramente que na actualidade ningún editorial galega deixa de publicar álbum ilustrado. Por lo tanto, eso é esas cousas que ás veces falamos de cando se fai da necesidade virtud, non? Aquelo de como vai haber álbum ilustrado en galego, un libro tan caro, tan así, se a xente non o vai pagar, non? Caro non é. Moi ben. Pois ben, aí eles están demostrando que sí, que hai público, que hai lectorado para ese libro e que ademais non só o poden vender eles, senón que conseguiron co seu exemplo chegar a moitos outros lugares e a moitas outras editoras. Hoxe Calandraca publica noutras linguas tamén, tamén dende Galicia. Fainos sentir orgullo propio a atopar os seus libros nos museos de calquera lugar, en diferentes linguas, en galego, en castelán, en catalán, en euskera, e baixo selos propios en Portugal, en Italia e en México. Por lo tanto, non me diredes que non é un luxo e que non nos sentimos absolutamente fachendosos e fachendosas de contar con Calandraca, non? Pois ben, a min gustoume moito, por exemplo, encontrar tamén que Teresa, xustamente nos agradecementos, tamén se acordaba de Calandraca, non? E decía, no eido profesional a Xosé Ballesteros, que me abriu a porta a un lugar co espírito de abril chamado Calandraca. A mí encántame pensar que Calandraca tamén ten ese espírito de abril, non? Que Teresa foi capaz de vervos. Pois ben, ela é unha galega da Arca a Estrada e dende xullo de 2021 correspondente do xornal El País en Lisboa. De aí este libro, entendo eu, non? Que foi doado, disculpa, era o que correspondía o estar en... Sí, non se podía facer outra cousa. Comezou traballando como reporteira de temas sociais en Andalucía, tanto en El Ideal como en El País. Dende 2008 traballou na sección de cultura a nivel estatal e é redactora de Babelia, e ademais é coordinadora do blog Historias na web del País sobre historia, libros, archivos e bibliotecas. Recoñecida con diversos galardóns pola súa trayectoria profesional, como o Premio Meridiana do Instituto Andaluz de la Mujer polos seus artigos contra a discriminación de xénero, o Premio José de Juan de Periodismo polo artigo La Biblioteca que resiste, Premio Unicaja de artículos periodísticos por Leer era cosa de hombres, no que pon en valor a investigadora Antonia Gutiérrez, que en 1837 se rebela contra a prohibición da Biblioteca Nacional, que non acepta investigadoras e lectoras. E tamén ten o Premio Nacional de Periodismo Francisco Valdés por o artigo Intimidades de Arturo Barea, no que revela cartas inéditas do autor de La Forja de un rebelde á súa filla.
En 2021 publicou Cuaderno de Urgencias, un libro autobiográfico escrito tras o falecemento da súa parella, o tamén xornalista Álex Bolaños. E igual aquí había que lembrar que o seu obituario, Muere Alejandro Bolaños Correa, el hombre que nos hizo mejores, en agosto de 2018, é algo que non esquecen as lectoras e os lectores, e un escrito moi loado pola profesión, moi recoñecido. Abril é, polo tanto, Abril é un país, é, polo tanto, a súa segunda obra. Eu non vou falar da obra, en principio, non? Pero igual me podría valer para presentala algo que se dixo cando recibiu o premio por Ler era cosa de hombres. Decía o xurado: o estilo literario do texto que equilibra moi ben os lóstregos poéticos e mantén a austeridade que require o valor documental dun artigo no que incluyen declaracións que enriquecen a obra. É dicir, xogamos con todo iso, coa documentación, coas declaracións, coas entrevistas, pero tamén coa poética, coa lírica. Pero eu debería decir, e alguén me vai pegar, pero onte, mentras estábamos en Boisaca facéndolle unha ofrenda floral a García Sabel, decíame Xerardo Estévez, que hoxe nos acompaña na sala, decíame que non podía faltar hoxe aquí, porque che seguía. Eu sigo a sempre, porque ela vai máis alá do xornalismo. Sí, decía que che recoñecía esa reflexión, a reflexión, ese pensamento tan rico, esa consciencia de quen analiza cada situación e é quen de ver algo que aos demais se nos pode escapar. Esa mirada sobre a investigación documental e as entrevistas que son o que nos caracteriza, o que imos ver nesta obra ao lado do que decíamos da parte lírica, da parte poética. Bueno, pois o Ateneo dá vos a benvida aos dous, síntese moi honrado de que escollerades xustamente esta asociación para presentar o libro, e nada, benvidos vos e benvido o libro. Vale. Gracias. Moi boa tarde. Pois o primeiro que teño que decir é que o día non acompaña a conducir e que Teresa acaba de chegar de Lisboa. Entón non tivemos tempo ni siquiera de tomar de partillar un café. Co cal vamos a intentar improvisar un pouco tamén sobre o que este intercambio que hoxe vos ofrecemos, no que esperamos que vos tamén sexades partícipes do coloquio, que non sei ata cando podemos estirar, porque non tivemos tempo, Pilar, nin de falar. As 9 temos que estar... Bueno, espero que aquí ás 9 arrancemos, de aquí ás 9 arrancemos o país de sobra. Ben, o certo é que, sí, antes falabas de abril, claro, hai moitas coincidencias nas datas, non? Calandraca nace en 2 de abril, o 23 de abril é o Día Internacional do Libro, o 25 de abril é o Día da Revolución dos Cravos, había moitas cousas que nos iban achegando. Agradecer a vosa presencia, agradecer ao Ateneo que nos permita estar esta tarde de abril con vos. Para nós é un luxo estar con Teresa e poderos presentar este libro. Cando, bueno, vou facer unha cousa. Antes dábame un pouco de vergonza ler un texto, pero desde que sei que García Lorca era o que facía, porque sempre levaba os seus discursos preparados, quedeime así como máis tranquilo. Non é porque me queira comparar con Lorca, pero sí porque recordo que él decía que ás veces as palabras podían desaparecer, pero no texto sempre quedaban fixada. Entón direi que cando falamos por primeira vez con Teresa Constela sobre a posibilidade de que fose a nosa editorial Calandraca quen publicase Abril é un país, daquela ainda non sabíamos que o libro se ia chamar así. Pois xa lle adiantei que este libro iba a estar moi ben acompañado no noso catálogo porque forma parte da colección Ágora de Factoría K, da que forma parte títulos tan emblemáticos como Os momentos estelares da humanidade, de Stefan Zweig, A utilidade do inútil de Nucho Ordine, Indignádevos de Stefan Hassel, que parece que pasaron tantos anos daquel Indignádevos.
Ou, por exemplo, despois do diario de Anne Frank, de Vas von Bendam-Beckan. E creo que a Teresa non lle pareceu mala compañía para este libro. Así que nós, na colección agora, tratamos de que a historia, de que a memoria e de que o pensamento crítico estean vivos, e máis nestes tempos nos que as mentiras prefabricadas están a orden do día e mesmo poden facer caer un goberno. Estamos expectantes ante o que vai pasar o luns. Ou sabendo tamén o que sucedeu en Portugal hai poucos meses co seu primeiro ministro e o seu goberno. A memoria é frágil e as mentiras voan veloces. En abril de 1974, en Portugal, deuse un golpe de Estado incruento por parte das Forzas Armadas, que grazas ao azar, como logo veremos, pasou a historia como a Revolución dos Cravos. Uns meses antes, o 11 de setembro de 1973, o exército chileno derrubou a sangue e lume o goberno da Unidade Popular de Salvador Allende. E eses dous momentos históricos marcaron a evolución política de varias xeracións, entre outras da miña, e supoño que a maioría dos que estades e as que estades aquí, que estábamos a loitar contra a ditadura franquista. Foron dous golpes de Estado que, pese a ser antagónicos, tiveron algo en común: o protagonismo da canción de autor. No caso de Chile, Víctor Jara. No caso de Portugal, Xosé Afonso. No caso de Galicia, Voces Ceibes. Quen dos que aquí presentes non se lembra de cancións como Te recuerdo, Amanda? Quen non coñece Veñan máis cinco, do Seca? Seguramente a maioría dos que estamos aquí coñece esas cancións, pero fora daqui podo asegurarvos que moi pouca xente hoxe sabe do que estamos a falar. Pode que incluso na Facultade de Económicas desta cidade, na mesma que foi testemunha por primeira vez que o Seca Afonso cantara en público Grándola Vila Morena, o alumnado de hoxe non saiba nin ese evento, nin o que Xosé Afonso representou o 25 de abril, nin tan siquera quen foi Xosé Afonso. Por eso, hoxe, pensamos que é tan necesario publicar libros, Teresa, como este. Como dio o xornalista Abril é un país, como dio o xornalista Marcos Pérez Pena, Abril é un país, é unha apasionante crónica da Revolución dos Craveis a partir de microhistorias que a historia non poido devorar. Por eso temos que agradecer a Teresa que chega de Lisboa, que chegou a Lisboa no ano 2011, sin mal, 2021, como pasa o tempo, anos despois de que se producira o que Vasco Lourenço denominou unha revolución única no mundo. Supoño que estabas en Portugal cando morreu Otelo, ou acababa de morrer, había pouco. Cheguei 3 semanas antes. 3 semanas antes da morte do Cerebro Gris, do artífice, do demiurgo da Revolución dos Cravos. Aquel Otelo que quería ser artista e foi capitán do exército, loitaba contra o Estado Novo, aquel Estado Novo en branco e negro que tiña 3 lemas principais: Deus, patria e familia, todo pola nación, nada contra a nación e orgullosamente sós. Onte vin nas redes unha fotografía de un fotógrafo portugués en que se miraban os rapaces nun metro, nun vagón de metro, e unha delas levaba unha camisa, unha camiseta que por detrás decía non podíamos beixar. E eu creo que esa é a mellor definición para unha dictadura, o lugar onde non se pode beixar en público. Como era aquela, para empezar a entrar en materia, aquela dictadura portuguesa? Moitas gracias a todos os que estades aquí por acompañarnos, grazas ao Ateneo, a Calandraca por facer este, para min é o meu soño de abril, ter un libro publicado en galego. Bueno, a dictadura portuguesa era como a todas as dictaduras, era lóbrega, gris e mesquiña, non? As dictaduras non se caracterizan por sacar o mellor da xente ou non sacar o mellor
maioritariamente non sacar o mellor da xente, porque tamén espolean moitas outras actitudes que son heroicas, non? De xente loitadora que trata de combatilas. Pero, bueno, Portugal era un país pobre, atrasado, coa poboación fuxindo para a emigración, para fuxir da guerra ou para fuxir da pobreza, e por outra banda unha parte da poboación, a parte masculina, totalmente nos últimos tempos da dictadura. Bueno, a dictadura tuvo diferentes momentos, durou casi 50 anos, non? 48 anos, e tuvo diferentes etapas. Na última etapa era un momento pois que, ademais das saídas masivas pola emigración económica, pola fuxida do exilio, o sea, pola fuxida por razóns políticas, pois había moita xente que fuxía tamén para tratar de evitar ir á guerra, e era un país totalmente atravesado e marcado pola guerra, polas guerras coloniais. Eran 3 guerras, cada guerra era un Vietnam, e duraron 13 anos, que pois toda unha vida, non? Morreron 10.000 portugueses, 45.000 africanos, tuveron que ir a loitar casi, non 1 millón, pero uns 800.000 portugueses foron a loitar a África, e todo isto marcou moitísimo a sociedade portuguesa anterior á Revolución, e é parte tamén do que explica que esa podredume, digamos, do réximen está detrás, non, da resposta masiva que dá o pobo portugués ao golpe militar. Sí, e eu imagino que na túa chegada e como testemunha importante desta sociedade actual, na que sigue estando tan viva a historia, nun momento dado, antes de entrar na materia do libro en sí, como é que decides facer un libro onde aquí hai moitísimo traballo de documentación, de investigación e de percorrer kilómetros, non? Polo país? Sí. Bueno, o libro nace de 2 forzas, non? Unha é a admiración profunda polo feito histórico, e a outra é pola curiosidade da xornalista. E entón, ao chegar, como pouco de chegar, como, bueno, xa vos comentei, morre Otelo Saraiva de Carballo, que fora o redactor, digamos, o redactor do plan operativo das accións do 25 de abril, e houve un debate na prensa, entre os políticos, na rúa, sobre que merecía Otelo, merecía honores de Estado, algún tipo de honra fúnebre, e aí dividíase a xente, que había quen decía que co que fixera en abril merecía un funeral de Estado case, e había quen lembraba sobre todo a súa etapa, o seu paso a súa cercanía das Forzas Populares 25 de abril, que o levaron a ser condenado e a 15 anos de prisión, e finalmente foi amnistiado. Entón, aquel debate era apasionante, foi apaixonante para min, e ademais fixo que saíran outros personaxes que xa non estaban vivos, como era o caso de Salgueiro Maia, porque a resposta que dou o goberno portugués foi: non lle vamos a conceder ningún tipo de honras a Otelo, porque non lle concedemos ningunhas honras a capitáns de abril que xa estaban falecidos, como Melo Antunes, que fora o redactor do programa político para democratizar o réximen, e Salgueiro Maia, que foi, digamos, o operativo principal na rúa. E, bueno, con ese argumento de vamos a ser coherentes con nós mesmos, pois non lle damos nada. Por outro lado, contareivos que Portugal é un país moi curioso coas súas, coas persoas que homenaxea, porque, por exemplo, cando morreu Isabel II, decretou 4 ou 5 días de luto oficial. E a Hassan II adicoulle 2, non? Entón, bueno, era unha cousa un pouco así extraña, pero, en fin, Otelo non tuvo ningún día de loito. E, entón, a raíz disto, pois, atoparte con un personaxe como Salgueiro Maia é... Sai como, este señor, eu non sabía nada del, como non podo saber nada de Salgueiro Maia, e entón quixen sabelo todo sobre el. Aí está a curiosidade. E ao empezar a investigar sobre el, canto máis investigaba, máis xustificada estaba, ou máis agrandaba a figura do capitán Maia, e de camiño, pois, empecé a ir xuntando, non era como as cereixas, non, que van saindo unhas
unhas enganchadas de outras, e empezaron a sair moitas historias que están no libro. Salgueiro Maia é o eixo, digamos, central que cose todo o libro, é a persona que máis investiguei, o que máis contado está, pero logo o libro está cheo de moitas historias de personaxes que protagonizaron o 25 de abril ou que protagonizaron a loita contra a dictadura antes do 25 de abril, que tamén me parecía importante recoller, non? A loita dos políticos. Houve loitas de políticos, de estudantes, de sindicalistas, houve moita xente que arriscou a vida, non, para combatir a dictadura portuguesa, e tratei de que tamén estiveran presentes no libro. Sí, de feito, bueno, o libro, non quero facer spoiler, pero bueno, é realmente trepidante, non? Porque hai un bueno, comeza coa propia revolución, logo faz unha volta cara atrás e falas das causas, das que falaremos agora tamén, e despois da revolución. Pero falaba antes de que está chea de microhistorias e de cousas azarosas, non? Que é increíble, como unha situación tan anecdótica como pode ser que unha muller saia do restaurante porque aquel día non pode traballar e que leva flores con ela porque era o que iban a colocar ali no propio restaurante, e de unha forma totalmente azarosa acaba convertíndose ese reparto en un símbolo que chega a denominar a revolución dos cravos. Pero vamos ás causas. Eu sei que moitos dos que estades aquí presentes tende recente a historia contemporánea do país veciño e do noso, porque tamén influí moitísimo o que sucedeu ese 25 de abril e posterior datas na nosa propia vida, non? Pero falabas de Otelo, falabas dos capitáns, falabas de Salgueiro Maia, que daquela tiña 29 anos. Eu sempre escoito agora decir, es que os 30 anos de agora non son os 30 anos de antes, non? Eso é algo habitual, é que antes cando tiña 30 anos, tiña 30 anos, xa estaba preparado para todo o que viñera na vida. Bueno, aquí temos o Salgueiro con 29 anos, en aquela reunión cos seus soldados, non? Bueno, contanos ti que pasou aquela noite onde Salgueiro Maia xa estaba en plena efervescencia revolucionaria. Bueno, eso acontece despois de que sonara Grándola. Vamos a falar despois de Grándola, non? En máis da conexión galaica de Grándola, non? Sí, podemos falar disso. Eu me gustaríame, sobre todo, para contextualizar que estaba... Porque viñase, antes do golpe de Estado, 9 meses antes se falaba de que algo estaba a suceder nos cuartéis, sobre todo polos oficiais que volveran das guerras coloniais, ou que ainda estaban nas guerras coloniais, por levar un pouco a orden. Pilar, e cando queiras te interven, que seguro que tes moitas cousas que preguntar tamén. Bueno, houve 9 meses de conspiración, pero a conspiración non empezou exactamente como a conspiración política para derrubar o réximen. A conspiración empezou como un movimento de protesta corporativo. Era os militares que estaban facendo a guerra, estaban indignados con unha serie de medidas que tomou a dictadura, e entón comenzaron a xuntarse, a falar, a tratar de ver como podían botalas abaixo, non? E que podían facer. Ocurre que este é un movimento que xurde nos mandos intermedios do exército portugués, entre principalmente capitáns. Son 300 capitáns os que poñen en pé o movimento das Forzas Armadas. Despois hai uns 700 oficiais entre todos, e o día 25 de abril hai 5.000 soldados que saen á rúa en diferentes puntos do país, non? Pero inicialmente é un movimento que xurde na guerra, xurde en África. A revolución nace en África, ainda que naquele momento que non é aínda un momento, non é un momento fundador da conspiración política, pero nace ali, nace nese descontento, no enfado que tiñan os capitáns, que eran as maiores, era o rango máis elevado do exército portugués que estaba combatindo, loitando na guerra,
E eles, por tanto, arriscábanse a morrer e tamén a matar, non? E facíano con moi poucos medios, pasando condicións difíciles, por eso eu falo de que cada guerra, sobre todo a de Guinea, que era o país máis pequeno e foi a guerra máis difícil, foi un auténtico, bueno, pois Vietnam, non tiñan moitos medios para combatir, non tiña ni siquiera unha comida demasiado decente. E entón, estes capitáns, claro, que estaban aí, polo tanto, compartían o destino dos soldados, non? Eran a carne de cañón, non? Desde os soldados hasta os capitáns eran carne de cañón. Os militares de máis alto rango, pois facían a guerra desde ben dos cuartéis xerais en África ou ben desde Lisboa, obviamente, con un risco cero, non? Por iso se divide tamén a xerarquía desta maneira, non? Entón, había unha sensación de que aquelas guerras estaban perdidas, de que Portugal era un país aillado internacionalmente, era un paria a nivel internacional, non había a posibilidade, ninguén que estuvese no terreo bélico contemplaba a posibilidade de que aquela guerra pudese ser ganada por Portugal, non? As guerrillas africanas tiñan apoios de outras potencias, cada vez maior apoio, por exemplo, no caso de en Mozambique, creo que era, bueno, Mozambique non, perdón, Guinea, en algún momento empezan a recibir incluso misís para, Portugal tiña a ventaxa aérea, nun momento pérdea porque empeza a haber tamén armamento ruso para poder defenderse con medios aéreos. Bueno, era un escenario de derrota previsible e os militares portugueses sabían que se iso acontecía, eles iban a ser o chivo expiatorio desa derrota, eles non querían, xa foran o chivo expiatorio da derrota na India e non querían que se repetira o asunto en África. Entón, estaba, por un lado, non lle vían futuro á guerra, só vían saídas políticas á guerra, e logo hai un factor que a mí me parece fundamental, que é a conciencia política. Eles son conscientes de que, en un momento determinado, son conscientes de que están loitando para o servicio dun exército opresor. A causa xusta non está do seu lado. E iso debe ser un drama para un militar, non? Ser consciente de que estás matando ou arriscándote a morrer por unha causa que non ten ningún fundamento ético, non? Nun momento dado, os capitáns pregúntanse que estamos facendo aquí e esa é a resposta que prende a mecha na conciencia política e que acaba levando a que despois da protesta corporativa e profesional toda esta protesta se convirta despois nun movimento político para derribar a ditadura. Estaba eu agora pensando en que mágoa que parte do exército israelí non teña esa conciencia ética tamén sobre o que significa facer a guerra, non? E que realmente é unha das cousas que máis, a mí personalmente, que máis me chamou a atención, non? Cando vas contando iso, o conscientes que son eles de que están no lado equivocado, non? De que están no sitio que non lle corresponde, porque os que están enfrente son como eles, ás veces foron compañeiros na escola e cousas así, non? E entonces aí créase un golpe imposible, unha grieta, non? Eso, por exemplo, no momento actual, se dera, non facía falta ir á guerra, se a xente se dera conta destas cousas, non? Se deixara de estar tan fora de lugar, pois sería estupendo, porque están pasando cousas así todos os días. Xa non na guerra, non? Sí, o caso que citas, Salgueiro Maia, por exemplo, estivera na escola, compartira un colexio en Portugal con 300 alumnos africanos que despois atopa e que se fixera amigo deles, non? O sea, non había ningún tipo de división discriminatoria, non? E cando despois vai a combatir a África, a Guinea, pois acaba descubrindo que unha boa parte deses alumnos que foron os compañeiros seus no colexio son os mandos da guerrilla, non? De Guinea. Entón, iso tamén fai que el se pregunte que está facendo ali, non? Que sentido ten aquela loita contra
unhas persoas que están tratando de conseguir a liberdade para o seu país e a independencia para o seu país, non? Pois esa conspiración que duraba meses era sabida, non? O goberno e o exército sabía que algo iba a suceder e, de feito, se estaba preparando tamén como unha especie de contragolpe do posible golpe das Forzas Armadas, pero non vai adiante e entón aquela noite famosa, aí está todo o mundo esperando o sinal radiofónico, que esa tamén é unha maravillosa parte do libro que explicas perfectamente, incluída a conexión do Grándola con este país, onde temos aquí unha protagonista, hoxe aquí, que forma parte desta historia, ou desta microhistoria. Sí, sí. Sí, bueno, houve dúas cancións que foron sinais, non sei se é o meu teléfono móvil, espero que non. Unha que foi Depois do Adeus, que era de Pablo Carballo, que sonou ás 10:30 e que fora candidata a Eurovisión aquel ano, pero sonou nunha emisora que era Emisores Asociados de Lisboa, que tiña unha cobertura limitada, que non se podía escoitar en todo o país. Por exemplo, aquí no norte non se podía escoitar. Entón, por eso se plantexa un segundo sinal nunha emisora de cobertura nacional. Naquel momento só había 3 posíveis e escollen a de Radio Renasensa, que era unha emisora da Igrexa Católica e que, polo tanto, estaba sometida a unha dobre censura política e tamén religiosa. Era o estudo máis vixiado de todo o país. A mí non deixa de abraiarme que a sinal para que os militares saían á rúa se dé no estudo máis vixiado de todo Portugal. Pero bueno, así aconteceu. Era unha emisora coa gracia de Deus, non? Estaba bendecida. Sí. Entón, bueno, a historia de Grándola, a vinculación de Grándola con Galicia, xa aquí nesta sala todo o mundo a coñece, pero bueno, está Maite Angulo, que é protagonista tamén deste libro e que me contou como chegou Zeca Afonso a Santiago no 1972, non? Para dar un concerto na Facultade de Económicas. E, bueno, esa viaxe de Maite, Benedicto e os dous compañeiros que fan no ano 72 para chegar hasta Setúbal, para coñecer o Zeca Afonso, ao que non coñece, é unha road movie total, non? Eu non sei como non está nun documental, ao mellor está nun documental que eu non coñezo, pero debería estar, porque é unha auténtica peripecia, non? E como chegan alá, á casa do Zeca, e ao mellor despois podes contalo ti, non? Claro, eu penso que é moito mellor que non lo contei ela despois, porque ten momentos memoráveis, non? Da conexión do Zeca Afonso con Galicia. Bueno, o caso é que Grándola, a primeira vez que se escoitou foi aquí en Santiago, no ano 72. E foi, pois, gracias á iniciativa de Maite, Benedicto e dous compañeiros seus, o sea que hai unha conexión moi estreita desta revolución con Galicia, non? Non sei que me preguntaches. Estaba falando do anecdótico tamén, ese momento tan tenso e emocionante ao mesmo tempo que dos que teñen que darlle o botón para que o Grándola chegue a escoitarse en todo o país. Ás 3... No, a medianoite e 20. O sea, ás 0:20. Pero non sonou ás 0:20. Sonou ás 0:20 e 19 segundos. Sonou con 19 segundos de retraso, porque a persoa que tiña que poñelo no aire era un becario, que desde aquí todas as miñas simpatías para os becarios, que eu tamén fui becaria e traballo duro, e un comete moitos erros. Bueno, pois había un becario que é o que pon en marcha, o que ten que sacar ao aire a Grándola, e equivócase de bobina e colle unha bobina de publicidade. E entón o xornalista Carlos Albino, que era o que planificara todo o paquete, digamos, radiofónico para poñela o sinal, pois, bueno, xa interven as bravas, porque había un problema. Os militares deranlle 1 minuto de marxen para que sonara. Se a Grándola non sonaba naquel minuto que iba dos 20 minutos hasta os 21 minutos, o golpe de Estado abortábase.
e entraba en marcha un plan B que non entrei a investigar moito que consistía, pero non terían saído á rúa e non estaríamos hoxe aquí, non estaríamos contando nada nin celebrando o 25 de abril. Entón, é emocionante todas as cousas que acontecen para que ao final do día non saia mal, saia ben. Son moitos episodios, algúns divertidos, outros deberon ser moi tensos, pero hai moitos momentos máxicos e moitos momentos surreais. Sí, como o discurso de Salgueiro Malla diante dos seus soldados, non? Meus señores, como todos saben, há diversas modalidades de Estado. Os Estados socialistas, os Estados capitalistas e o Estado a que chegamos. Ora, nesta noite solemne, vamos a acabar con o Estado ao que chegamos. Isto é moi literario. Total. Sí, non sabemos se exactamente, o sea, non hai grabacións daquel discurso, claro, como vos podes imaginar. Este é o discurso que dá o capitán Maia, despois de que sone a grándola con eses 19 segundos de retraso, pero sona, entón despertan os soldados. En todos os cuartéis había unha trintena de unidades implicadas en todo o país, 42 operacións, e na Escola Práctica de Cabalaría de Santarén, que era onde estaba o Salgueiro Maia, e era, digamos, a unidade que tiña a misión máis complicada, non? Sobre o terreo. Pois, bueno, despertan van polos cuartos, despertan os reclutas e xúntanos a todos nunha sala e é onde Salgueiro Maia fai este discurso. Probablemente houve despois mitificación das palabras do Maia, eu estou convencida deso, non? Pero o certo é que hai moitas testemunhas daquel discurso e que todas son coherentes co famosa teoría dos 4 estados, non? E o do estado que chegamos é maravilloso. Ir a combatir, a deitar abaixo o estado que chegamos. Tamén é maravilloso cando a columna sae de Santarén, chega a Lisboa e atópase un semáforo vermello e para o carro. Claro, eles iban dispostos a derribar unha ditadura, pero non a saltarse as normas de tráfico, que eran dúas cousas distintas, non? Entón, bueno, máis todo isto parecen lendas urbanas, non? Porque dices, bueno, non pode ser, non, que o condutor do primeiro vehículo da columna, que é un jeep, non é un blindado, pero era un jeep, pois faga isto. Pero sí que o fixo. E sabemos que é certo porque esta semana, por fin, alguén lle puxo rostro e os xornalistas do Xornal Público entrevistaron, chamase Francisco Ferreira, saiu contando a historia, así que non é unha lenda urbana. Pararon no semáforo vermello. Sí, tamén é certo casi aquela especie de escena western, ¿no? Entre dous homes, ¿no? Dous frente ao destino, Salgueiro Malla e el general de brigada, ¿no? Xunqueira dos Reis, donde aí se xogou casi xogouse o destino da revolución, mellor que o contestí, inda que o describes maravillosamente no libro. Sí, bueno, eu penso que é a figura que todos se nos pasa pola cabeza cando a coñecemos, non? Que é o duelo, non? Un duelo en plan OK Corral de dous, nese momento o exército portugués está bifurcado, eles son as dúas cabezas visibles dese enfrentamento, non? Por un lado está o capitán Maia, que é o que está comandando as tropas de Santarén, que están ali para derribar o réximen, e por enfrente está o general de brigada Xunqueira dos Reis, con carros de combate, o sea, unha potencia de lume, digamos, de fogo importante para poder enfrentarse aos rebeldes, non? E nese momento, pois, foi o momento, probablemente ese momento, é máis o momento despois do asedio no Largo do Carmo, onde estaba refuxiado Marcelo Caetano, é o momento máis difícil, non? Onde todo pudo salir mal, e sair mal era que as cousas acabasen con sangue, con violencias, non? E con enfrentamentos físicos, non? E nese momento, pois, a mellor xa sabedes moitos a historia, porque estes días seguro que eu creo que se repiteu moito,
pero a min sigue emocionando, non? Esa escena na que hai só 200 metros que os separan a uns e outros á beira do río Texo, e o xeneral hai unha cousa importante que fai Maia, que tamén foi das cousas que máis me asombrou de ele, non? El colle, mete unha granada no peto do pantalón, aparentemente vai coas mans, bueno, aparentemente non, vai coas mans en alto, o sea, aparentemente vai en sinal de paz, sin armas, pero el leva unha granada e ele está disposto a usala e a morrer, non? De feito, dille a un soldado que é a hora e se isto sale mal, revéntoa e ficamos cá, non? Quere decir que bueno, pois ao mellor este é o meu momento último, non? E ele avanza, entón o xeneral de brigada dá a orden de disparar contra ele e contra as tropas del a un alférez que se chama Alfredo Sotomayor, e digo os nomes porque me parece importante saber quen fixo cousas importantes pelos demais. E Sotomayor desobedece a orden, entón, bueno, inmediatamente o desarman, o deteñen e lle din usted xa estragou a súa vida. Entón o xeneral de brigada vai a un carro de combate, o primeiro carro de combate que tiña, trepa por el e o cabo apuntador que está dentro dille, sabe como se manexa isto? Outro lle, bueno, máis ou menos, meu xeneral. E entón saca a pistola, apúntalle coa pistola na cabeza e dille ou abre fogo ou lle mete un tiro na cabeza. E entón o cabo nese momento dille, bueno, vou ver que podo facer. E entón métese dentro do carro, fecha a escotilla por dentro e non sae nas seguintes 2 horas. E a escotilla non se podía abrir por fora, entón foi a estrategia deste cabo do Miño, algo nos toca tamén, porque é un veciño de Balazar, que é un lugar que está moi perto da fronteira con Galiza, e aí estuvo 2 horas hasta que veu que xa a revolución xa estaba ganada, xa ninguén lle iba a decir que matara aos seus compañeiros. Entón, esa insumisión é tan importante para a revolución como a acción dos militares que se sublevaron. A min fascinoume moitísimo esta parte da historia, non só que a revolución se gana pola xente que sale á rúa para conquistar a liberdade e a democracia, senón polos militares que supostamente ian a defender a dictadura e que deciden rebelarse de un xeito espontáneo, non planificado, non preparado, pero que nese momento deciden que eles non van matar nin aos seus compañeiros nin aos civís que hai, porque había unha chea de persoas no Terreiro do Paso que tamén serían víctimas, non? Entón, esa traizón, digamos, aos seus, ou esa insubordinación, esa rebeldía espontánea é tan fundadora da democracia portuguesa como a acción dos propios militares rebeldes. Eso é tamén máxico, non? Sí, tamén había embarcacións, había navíos en frente dese lugar. É unha fragata. Unha fragata donde tamén se sublevaron de alguma forma os a fragata... Ibas a decir algo, perdona. Cando rematedes. Sí, a fragata Almirante Gago Coutinho, que iba a participar nunhas manobras da OTAN, e entón danlle a orde, non? Cando xa se sabe que están na rúa os rebeldes, danlle a orden para que vire, que se dirixa ao Terreiro do Paso, non? Entón, pois, hai unha orden do superior da Armada para que disparen contra os soldados rebeldes que están no Terreiro do Paso, e o comandante da fragata non obedece, négase, porque ve efectivamente que aquilo pode ser unha escabechina terrible, non só polos militares, senón, como vos digo, había moitísimos civís. Entón, dinlle, bueno, pois fai fogo de... non sei como se chama. Sí, salvas de fogo, non? Sí, asustos un pouco, non? Entón, el dá a orde para que se cumpla isto e rebelanse, non? O oficial que tiña de artillería, digamos, que tiña que facelo, negase a facelo. Entonces, o comandante da fragata reúne a todos os seus oficiais, e non me acordo cantos son, pero creo que eran 7, me parece,
e pregúntalles un por un se están dispostos a disparar e abrir fogo. E un por un, todos din que non. Entón, volve ser outra insubordinación, non? Que permite non só gañar a revolución, senón que a revolución se gañe deste xeito pacífico e sin sangue, non? Sí. Pilar, querías... Sí, nada, que eu pensaba que, por exemplo, a min do teu libro, unha das cousas que me maravilla, non? É como es capaz de ir buscando todos eses heróis anónimos que estaban aí, non? Medio ocultos, que ademais foron xente coa que a historia se portou mal, é dicir, que realmente recibiron máis castigo do que recibiron premio, non? Entonces, a mí esa forma que tes ti de ir buscando eses heróis, pois o Maya, ou o que estaba dentro do tanque, non? Pois pareceme, bueno, un exercicio de xusticia histórica, non? E de xusticia poética tamén. Pareceme unha cousa maravillosa. Igual que me parece que eu, a ver, estamos un pouco desfacendo o libro, pero eu creo que non... Solo somos titulares, o libro ten moita chicha. O libro é unha verdadeira maravilla, porque a mí, por exemplo, esa descuberta do realismo máxico, non? De eses episodios de realismo máxico e de surrealismo que hai no medio da historia portuguesa son impresionantes e moitos deles non nos coñecíamos, eu polo menos non nos coñecía, non quero adiantar, pero se queres ti comentar algo diso, pois está ben. O seguinte sería ese momento máxico tamén de como a muller dos cravos, non? Celeste, Caeiro, eso sí que é o gran momento, porque eu supoño que ten que haber un antes e un despois, desde o punto e hora en que nos fusís aparecen as flores, os craveis, es que xa está, aí sí que está xa feita a revolución, non? Sí, bueno, primeiro, os heroísmos descoñecidos son descoñecidos para nós, para os portugueses non son nada descoñecidos, o sea, os personaxes do meu libro en Portugal, todo o mundo sabe quen é o Capitán Maya, que está considerado o héroe máis, un dos héroes máis puros daquel día, non? Tamén porque morreu novo. E as persoas, pois, que morren novas, pois, como di Lidia George, non teñen tempo de facer as neiras, non? Pero sí, o caso de Celeste, que é outra conexión galega tamén, se queremos, porque creo que a súa nai era galega, o caso de Celeste, bueno, pois é tamén moi máxico, non? Era unha camareira que traballaba nun restaurante perto do Marqués de Pombal, que se chamaba Franxiñas, e que ese día cumplía un ano de funcionamento, entón querían agasallar os clientes con caraveis e claro, cando Celeste chegou a traballar, pois o xefe dixolle que mira, hoxe vas a ter o día libre por unha razón imprevista e ofreceulle os caraveis, dixo, levan as flores para que non se marchitaran, non? Para que non murcharan. Entón ela pois marchou para a súa casa, que estaba perto do Rocío, no centro de Lisboa, un pouco máis abaixo, non demasiado lonxe de onde traballaba, e aí é onde se atopa coa columna militar de Santarém, e un dos soldados pidelle un cigarro e ela non ten tabaco porque non fuma, pero entón ofrecelle unha flor. E o soldado pois pon a flor no cano do fusil, non? Entón, a partir de aí xa todo o mundo, todos os soldados e a propia Celeste quixeron repartir, non, o resto das flores. E aí xurdiu o nome da revolución. Celeste non sabía que estaba bautizando a revolución, pero si o fixo. Teño que dicirvos que Celeste estivo onte, enseña a foto porque é maravillosa, estivo onte outra vez ali na Avenida da Liberdade e no lugar onde reparteu os caraveis. Ten máis de 90 anos, iba nunha silla de rodas coa neta e coa filla. E, bueno, pois é unha persoa tamén que non tuvo tampouco o recoñecimento que o mellor merecía, non? Que Celeste é unha persoa que ten unha pensión de 400 euros
Non hai que eu saiba ningunha rúa en Portugal co seu nome. Agora, estes días, empezou a xurdir un movimento un pouco para reivindicala e tratar de que reciba algún tipo de distinción. Tampouco tivo ningunha distinción oficial. É certo que o seu xesto é espontáneo, non? Pero sin o seu xesto esta revolución non tería este nome tan fermoso que tivo, non só o nome, senón que os carabeis estiveron aí, non? E non houve unha imaxe tan poderosa, non, para simbolizar o que estaba acontecendo naquel momento nas rúas de Lisboa, non? Non hai ninguna imaxe máis poderosa que se nos poida pasar pola imaginación, non? Eu penso que un director de marketing ou de publicidade non se lle ocurriría, ou ao mellor ocurriríase, pero non tería ningún mérito. Xa máis. Pois, despois dese momento máxico, había outros momentos, e agora que a revolución está victoriosa, hai que facer o cambio de poder. E aí aparece unha figura tamén moi controvertida, que é o general Espínola. E Cairo, o capitán, tamén, o noso capitán, tamén ten algo que ver en ese intercambio de poder, non? Sí, bueno, ese é o... Digamos que a revolución ganase pola mañán nese duelo, non? Que é do que falamos antes frente ao río Texo. Pero despois, aí... O segundo momento culminante no Largo do Carmo, onde está o cuartel da Guardia Nacional Republicana, onde Marcelo Caetano, que era o presidente do Consello de Ministros, ele resistence a chamarlle dictador, eu chamarlle dictador todo o rato, pero os portugueses chamanlle presidente do Consello de Ministros. Entón, é curioso eso, é curioso, sí. Entón, o presidente do Consello de Ministros estaba agachado, refuxiado naquel cuartel desde as 4 da mañá, 5 da mañá, desde que o avisaron de que a revolución, chamaron por teléfono o xefe da Policía Política e lle dixo: a revolución está na rúa e é mellor que vaya para este cuartel. Entón, pois alá foi. Cando el chegou alá, Lisboa era unha cidade aínda dormida, silandeira, e non podería imaginar o que iba a pasar en poucas horas, non? Ali diante do seu cuartel. Entón, estivo pois como 7 horas, moitas máis, o sea, el saiu ás 7 da tarde e levaba desde as 4 ou 5 da mañá, non? Ali, o sea, que casi 12 horas. O tema é que Marcelo Caetano, que era xurista, era moi formalista, moi de que as cousas o sea, os xuristas moi formalistas eu penso que lles costa a flexibilizar e adaptarse ás circunstancias cambiantes, e non hai nada máis cambiante que unha revolución, non? Entón, el resisteuse a rendirse, a pesar de que o cuartel estaba sitiado desde máis ou menos mediodía polas tropas de Salgueiro Maia, pero tamén por unha morea de persoas, o sea, centos e centos de persoas. O pobo portugués saiu á rúa. En canto escoitou os comunicados do movimento das Forzas Armadas dicíndolle o que estaba pasando e pedíndolle que se quedaran na casa, saíron todos á rúa, que é o que hai que facer. Entón, convertiron o golpe de Estado nunha revolución, inmediatamente, porque eles saíron á rúa para impedir que aquelo tuvera volta atrás, ¿no? Claramente. Entón, eles están ali no Largo do Carmo berrando morte a Marcelo, abaixo o fascismo, abaixo a guerra colonial, berrando o que levaban toda a vida, toda unha vida, non? 48 anos sin poder decir. E entón, que acontece? Que o movimento das Forzas Armadas non quería facer aquelo con violencias nin con venganzas. Durante todo o día trataron de impedir, e iso aí foi un empeño moi persoal de Salgueiro Maia, probablemente a súa personalidade tamén axudou a que as cousas corresen desta maneira, corresen ben. E Marcelo Caetano non quería renunciar e deixar o poder nun simple capitán. El consideraba que un capitán era populacho, non? Era deixar o poder na rúa, non? E iso para un xurista extremadamente formalista como era el algo inconcebível. Entón, cando a situación estivo
tensándose cada vez máis, hai algunhas ráfagas de disparos contra a fachada do cuartel, un pouco en plan amenazador, non ocorre ninguna desgracia persoal, pero... E hai un momento xa no que se dá un ultimátum, o Maia di, se non se rinden, vou destruir o cuartel, e empeza a contar, pasan minutos, conta dous, bueno, o sea, foi todo... un momento, os xornalistas que están ali o relatan, non? Como falan dese momento como un momento, unha tensión absoluta. E nese momento, cando está a punto de dicir o 3, aparecen dous emisarios da dictadura, se aparece, non, maxia tamén, aparecen dous emisarios da dictadura cunha proposta para Marcelo Caetano, e a proposta é que lle ceda o poder, que lle entregue o poder ao general Espínola. General Espínola, que non tiña absolutamente nada que ver co movimento dos capitáns, que el non fixera, o sea, tiña o recoñecimento dos capitáns, porque el fora un home, fora o gobernador de Guinea, el, daquela experiencia, e máis da súa experiencia en Angola, digamos, que chegara á conclusión que a guerra estaba perdida e, polo tanto, non había unha solución militar para a guerra, o sea, que compartía ese punto de vista cos capitáns, sabía que só podía haber unha solución política, e enfrentarase a Marcelo Caetano precisamente por isto, escribir un libro que se publicara 2 meses antes, que se chamaba Portugal e o futuro, que todo o mundo interpretou aí un pouco como, bueno, isto está a punto de cair, non? Entón, naquel momento, ele era unha persona con recoñecimento por parte dos críticos da dictadura e por parte dos capitáns. Entonces, pero el non participou, el dixo claramente que el non iba a facer nada por botar abaixo o goberno. E, polo tanto, el pasou 25 de abril na súa casa, non sei se tomando café, eu digo que tomando café, pero, bueno, non sei se tomaba té, pero... Co seu monóculo, non? Non era o home do monóculo. Sí, tiña unha estética de militar, de mariscal do antigo réxime, non? Sí. Entón, aí, nese momento, é cando se plantexa, se lle ofrece a Marcelo Caetano que se rinda, que entregue o poder ao general Espínola, e el accede, non? Xa é consciente de que aquilo non ten ninguna saída, non ten tropas, non ten militares que defendan a dictadura, e ten enfrente militares que sí están dispostos a atacar a dictadura, e ten enfrente o povo portugués. Entonces, bueno, pues van a buscar a Marcelo Caetano. Hai un encontro entre o capitán Maia e Marcelo Caetano antes de que chegue Espínola, pero, bueno, como vos digo, el formalmente non se rinde ante o capitán, que lle parecía, pois, eso, deixar o poder na rúa, non? Entón, pois, chega Espínola, renuncia diante del, e ás 7 da tarde, 7:30, pois, baixa do cuartel. El aguanta bastante o tipo. Maia, por exemplo, nas súas memorias conta que cando vai a velo, bueno, está desaliñado, claro, leva desperto desde as 3 da mañá ou desde as 4 da mañá, o sea, sin corbata, así, era claramente un dictador en apuros, non? Entón, pero con postura, non? A diferenza do aspecto que tiñan ou do que facían, había 2 ministros ali que estaban ante cámara e estaban chorando a mares, non? Mortos de medo. Había un que aceptara o cargo facía 4 ou 5 meses. Pero en que hora, non? Debía estar pensando. Pero, bueno, pois eso, Marcelo Caetano sae sobre 7:30, e o que fai tamén moi interesante para min, para o meu punto de vista, o que fai moi interesante a revolución é que o movimento fai todo o posible para que a saída sexa pacífica e que non haxa posibilidade de agredir físicamente nin de linchar a Marcelo Caetano nin a ninguén do réxime. Entón, a operación, digamos, a entrada de Marcelo Caetano nun blindado, pois faise discretamente. A xente, por suposto, cando está ali o blindado pola praza, pois todo o mundo sospeita e intuye que ali dentro vai Marcelo Caetano, e abanean o blindado. O sarxento que iba ali dentro
con Marcelo Caetano, contame que abaneaba como un xunco e isto pesa toneladas e movíase como, bueno, pues eso, como se fora un xunco, non? Porque a xente, pues, puxaba por el, pero consiguen que salga sin que lles pase absolutamente nada. Marcelo Caetano marcha sin unha rabuñadura para o exilio, entón, iso tamén é moi... É unha lección ética da Revolución Portuguesa, non? De fixer unha revolución sin necesidade de ter que vengarse, digamos, físicamente de todas as aldraxes e todos os excesos que levaban sufrindo pois 48 anos, non? Sí. O que pasa que igual justamente ese pacifismo, non? Ese golpe de Estado tan pacífico que se converte en revolución cando sae o povo, sin embargo, nas colonias non foi así, non? Nas colonias sí que apareceu a violencia. Sí, sí, sí. Claro, totalmente. Bueno, de feito, eu entrevistei a unha escritora de Mozambique, Paulina Chiciane, que lle preguntei como fora o 25 de abril en Maputo, daquela era Lourenço Márquez, e decía que fora un día horrible porque ali non houve 25 de abril. O sea, o 25 de abril foi un momento no que as forzas fiéis á ditadura e que non querían a independencia para Mozambique tomaron o control e empezaron operacións de persecución de calquer sospeitoso, non? De ser simpatizante da guerrilla e simplemente a veces por ser negro, non? Entón, houve moita violencia, houve mortos, houve operacións despois de venganza e empezou unha espiral de acción-reacción moi violenta, moi dura e, bueno, o caso de Mozambique foi, despois da independencia, non? Foi un país que entrou nunha guerra civil que, bueno, que costou 1 millón de mortos, non? Entón, o futuro nas colonias foi difícil, sí, moito. Descolonización. Sí. Sí, as guerras de Angola, Mozambique, etcétera, etcétera. Pero chegamos ao punto en que esta revolución triunfante, vamos a ir rematando para dar posibilidad ao público de que interveña, pero hai que recordar que se o anunciaba Lidia Xorx, toda revolución é unha ledicia que prexaxia unha gran pena. Aquí hai logo personaxes, sobre todo o que é o fío conductor do teu libro, Salgueiro Malla, que morre aos 47 anos e non precisamente como un heroe, máis ben todo o contrario, porque o seu destino non quero desvelalo, mellor que o deixemos aí para que saiba o público. Que pasa con Salgueiro Malla, que pasa con Espínola, por certo, que teño entendido que participou na guerra na guerra civil. No, na División Azul en Rusia, en Stalingrado. Ele estivo foi de visita a Leningrado, pero eu creo que non participou na guerra. Pero sí, na guerra civil española sí que estivo. Está o personaxe casi dunha tragedia grega, como é o Telo Saraiva de Carballo, non? Que tampouco morreu como un heroe despois de pasar 5 anos na cadea. Ben, se vos parece, abrimos un coloquio, porque tamén, e isto non o tocamos, pero creo que foi importante e habería que destacalo en algún momento, quizáis nalgúnha nova edición do libro, que sairá pronto, espero. Está seguro. Sí, seguro que haberá máis de unha e de 2 edicións do libro. Pero é a repercusión que tivo o 25 de abril no noso país, en Galicia, non? Sabemos que, ademais, foron anos que permitiron, despois da revolución, do triunfo da revolución, que incluso movementos políticos que hoxe teñen tanta importancia no país estiveran como lugar franco aquel espazo tamén para poder desenvolver as súas accións, que aínda estábamos na clandestinidade. Unha delas, a figura de Margarita Leo, despois do 81, do intento de golpe de Estado. No, antes. Por exemplo, xa antes, sí. Pero
Abrimos entón un turno de palabras, se vos parece, a ver se vos animades nesta tarde primaveral e chuviosa. Ben, moitísimas grazas, desexando ler o libro. Eu sí que coñecía a Salgueiro, quero dicir, traballaba algo sobre el, sí, en clase de portugués. Pero hai unha cousa que me pregunto, claro, xa se comentou algo, non? Que está claro que no caso da Revolución Portuguesa tivo moitísima importancia a guerra colonial, as guerras coloniais. Independentemente de que despois, efectivamente, como acabades de comentar, o proceso de descolonización ali foi terrible. Pero, claro, en fin, inevitablemente, pois, queremos facer que pasou aquí, non? E por que aquí era distinto? E non sei, claro, nese momento non había unha guerra, non? Vamos, nas colonias de España. Pero non sei se algo, o sea, algunha relación con como foi ese proceso, non? Despois da morte de Franco e como todas as eivas, non? Que tivo, si ten que ver precisamente que nunca se puso en cuestión, aínda hoxe, a colonización española, e aínda hoxe sabemos que hai un negacionismo de que eso fora colonización. Entón, hai unha conciencia en gran parte de Portugal e especialmente nas Forzas Armadas de que eso era injusto o que estades dicindo, e aquí non só no exército, sino que parece que aínda hoxe custa moitísimo que se acepte que España foi un país colonizador que fixo cosas terribles, non? Non sei se vos parece que eso ten que ver despois coa distinta evolución. Si, eso referíame eu cando falaba da alienación, non? De como é posible que eses capitáns foran tan conscientes, non? Mentras que outra xente non é, e hoxe mesmo se nega, non? Pero... Bueno, eu non abordo o que acontece, o sea, non comparo, non é un estudo comparado entre España e Portugal neste libro, pero, por exemplo, hai un libro que tamén saiu agora que analiza ese aspecto, non? Analiza a influencia do 25 de abril na creación da UMD, da Unión Militar Democrática en España, non? E unha das razóns que... Unha das diferencias entre os dous exércitos era que, bueno, o exército portugués tiña unha gran cantidade de militares con conviccións democráticas, mentras que o español tiña unha pequena porcentaxe de militares con conviccións democráticas, porque os que as tiñan foran laminados despois da Guerra Civil, non? O sea, o exército español era un exército franquista que apoiaba masivamente a dictadura. Entón, iso é unha das razóns, por exemplo, obvias, non, de por que o movimento aquí non prende, e aparte de que efectivamente non temos unha guerra colonial naquel preciso momento, non? Non, quería comentar simplemente que onte vin unha imaxe do Congreso portugués tristísima. Todos os diputados cantando Grándola e os de Che marchando da sala. O sea, que son nostálxicos totalmente da dictadura, pero eu non sei parecer moi patética. Bueno, o Chega non cultiva moi abertamente como din eles, o saudosismo da dictadura, nin combaten abertamente coa retórica o 25 de abril, porque eles perciben que eso é quizáis un camiño errado. E son moi hábiles para ver que camiños teñen que tomar para seguir ampliando a base social, non? Conseguiron máis de 1 millón de votos nas últimas eleccións, teñen 50 diputados, 50 anos de democracia, 50 diputados da ultradereita, non? É como unha paradoxa e unha contradición. A min deprimeume moito o resultado electoral, pero onte, por exemplo, todo onte isto que comentas, non? Que é certo, eles non cantan Grándola, eles
Sí, marchan, pero bueno, non marcha, tamén marchou o goberno. O sea, a ver, quero dicir, Grándola cántase no Parlamento, o goberno. Quero dicir, Grándola cántase, non forma parte dos actos institucionais da sesión conmemorativa do 25 de abril, os actos despois dos discursos políticos péchase co himno de Portugal e unha vez que se canta o himno de Portugal o presidente da República, perdón, o presidente da Asamblea pois dá por finalizado o acto e as autoridades abandonan a sala normalmente, non? Que ocorre logo? Que inmediatamente os diputados da esquerda os capitáns de abril que participan sempre na sesión, o público, todo o mundo empeza a cantar Grándola, entón quedas a cantar Grándola, pois quen quere, suele ser a maioría dos diputados, e onte quedáronse tamén diputados do PSD, que é un centro-dereita, non? O Xega, por suposto, non se quedou. Casi tan simbólico como eso foi, eu onte estaba ali, e na Cámara, a única bancada que non tiña ningún carabel eran os do Xega. Porque se poñen carabéis en todos os sitios e eles agachan, non? Para non mostralo. A relación cos símbolos quizás nos indica cousas, non? Pero, bueno, André Ventura de momento non ataca frontalmente o 25 de abril, atácao, digamos, dun xeito máis civilino, dicindo que a xente non lle importa abril porque o que lles importa é ter salarios baixos, o sea, todos os problemas que ten a xente, non? Digamos que está facendo unha operación así un pouco de través, non? Pero sí, claro, bueno, é triste, pero é que a ultradereita é triste, non? De todas formas, para non quedarnos con este mal sabor de boca, onte, pola tarde, esa Avenida da Liberdade que vai desde o Marqués de Pombal, o sea, os milleiros e milleiros de portugueses que saíron onte, foi histórico, o sea, que foi unha lástima que non puden traer algún xornal para enseñarvos as capas, pero se o vedes bueno, hai vídeos, hai imaxes nas redes, foi histórico. Hai xente que participou na histórica manifestación do 1º de maio de 1974, que sempre falan dela dunha maneira así como super romántica, dicindo, bueno, aquel día que todo Portugal saiu á rúa, non? Para festexar a liberdade, pois comparaban a coa de onte, o sea, foi realmente masiva, e a xente que entrevistaba, todos falaban, é un ano especial, porque son os 50 anos da Revolución, pero un ano máis especial polo avance da extrema dereita. E a xente, despois, é como unha reacción, unha resposta da xente ao que aconteceu nas eleccións do 10 de marzo, ao que está acontecendo no mundo, pero en Portugal abaneou moito as persoas o millón de votos do Chega, non? Esperemos que esa esperanza. Bueno, non sei se hai algunha outra pregunta. Eu quería facer unha. Ti como eres unha das galegas, das persoas máis achegadas ao que acontece nese país, porque un día estás ceando co presidente da República co resto dos correspondentes estranxeiros, outro día estás escribindo un artigo precioso para que poidamos ler e saber que está a pasar. Onte sabes que no noso país, en Galicia, celebráronse en moitísimas cidades, en moitos lugares, a conmemoración do 25 de abril, os carabéis, as cancións do Grándola, pero a miña pregunta é, en Portugal sábese que eso sucede? Porque eu sempre teño a sensación, e nós temos como editora, moita relación con Portugal, de feito, temos empresa en Portugal desde hai 20 anos ou máis, pero sempre teño a sensación de que no noso país vivimos, polo menos, datas simbólicas, o mellor no día a día, de cando en vez aparece algo na televisión galega, se hai un incendio, bueno, da Eurorrexión tamén se fala de cando en vez, pero sigo tendo a sensación de que a realidade do noso país alá é bastante descoñecida.
Bueno, penso que é bastante certeira a tua impresión. Eu creo que hai moita comunicación, digamos, ao mellor de colectivos que están conectados entre sí ou de persoas que están conectadas entre sí, entón, pois, digamos que hai como illas, non? De portugueses que sí, que están máis conectados coa realidade galega. Pero, e despois faría unha diferencia entre o norte do país e o sur do país, o centro-sur do país. No norte hai moita máis vinculación con Galicia e cando se vas ao Porto, moitísima xente do Porto ven de vacacións. Cando falas de Galicia, sempre cando me preguntan de onde eres, de Galicia, ai, bueno, sempre, que bonito, que maravilla, todo é fenomenal, pero logo realmente non saben moito de Galicia, non? E non, nin sequera moito desa historia común que tivemos, non? Nunha parte. Pero hai tamén moita diferencia entre o norte e o sur. A Lisboa, a Galicia quedelle moi lonxe. Pero que de a Lisboa quedelle lonxe todo, incluído o Porto. Tamén o Porto, non? Sí. Sí. Ai, que bon. O mellor do norte. Claro, claro. É que, bueno, a min, eu cando falo con eles como estou falando con vos, o sea, eu non sou capaz de falar portugués, falo galego. Entón, algún dime, tú tes acento de Trás-os-Montes. E eu digo, sí, que eu son de Trás-os-Montes. Chegarán a decirte que ti falas un portugués arcaico. Sí. Bueno, Maite ahora vai nos a contar algunha cousa de cando foi ali e coñeceu o Seca. Como foi eso, Maite? Vale. A Beneito estaba estudando aquí económicas, pero era un cantante, eu que sei. Total que o mandaron a facer a mí, estaba en Madrid, estuvo en contacto con galegos que había lá. E un día o chamaron a casa dun amigo para que quería poñerlle un disco de un cantante portugués. Entón, ese disco era tras outro amigo tamén, do Seca Afonso. O feito é que o Benedito quedou desde aquel momento totalmente prendado desa voz e desos harmónicos, dese xeito que tiña o Seca de dicer as cousas. Entón, despois veu pa aquí, casamos e decidimos que el decidiu. Antes de casar mandoulle unha caixa de zapatos chea de pementos de Padrón a Madrid. Que os saibades. Bueno, esas son intimidades. Ben, entón, bueno, decidimos que Benedito tiña que ir a coñecer a ese home. Entón, fomos con dous compañeiros de carreira, bueno, unha xa faleceu, o sea que quedamos solo dous daquela aventura. E primeiro fomos preguntar a ver onde moraba o Seca Afonso. Nos deron, na compañía de discos, nos deron a dirección, ranamente, porque, bueno, naquele momento o Seca xa estaba moi controlado pola PIDE, pola Policía Política. Entón, bueno, total que nos deron a referencia e fomos ata a casa de José Afonso. Cando chegamos ali na casa de José Afonso, no que era o portal, había un montón de xente, había moita xente. Nos tiramos para arriba, era o primeiro andar, chamamos e nos abriron, nos deron paso aos 4. Entón, Benedito empezou a falar co Seca, a decir, bueno, nos vimos aquí, eu quería coñecelo porque admiro moito, bueno, total, que o Seca aquelo sonáballe raro. E entón, estuvo durante 2 horas ou máis, facía preguntas tipo, a ver se te pillo. E entonces
o sea, que tiña referencia xa estuvera en Santiago cando era Tuno, viñera a cantar aquí a Santiago, e tiña referencia tamén cultural, non? O sea, sabía de Rosalía, sabía, bueno, cosas. Entón, chegou un momento que xa se cansou de estar aí tratando de dilucidar se éramos pides ou non éramos pides, e decidiu que non éramos pides, e entón nos fai unha pregunta, vocês, a ver, vocês que o que falan? Digo, Benito, galego, pero galego da cima da Galiza? Sí, de alá. Vocês falan un portugués moito antigo, pa. Pa. E aí empezou a relación moi intensa entre Benedito e o Seca Afonso. Foi unha experiencia moi boa. Conseguimos, ademais, establecer unha relación familiar. Nos morábamos na casa deles cando íbamos alá, eles cando viñan cá moraban cá. Nos implicábamos no cotidiano. O Seca era un home terriblemente frágil. Era un home que necesitaba sempre alguén que lle dera fortaleza, que tuvera a seu lado. Entón, o Benedito ocupou ese papel nesa época. Benedito era o que lle levaba, andaba sempre preocupado de que levara as letras, de que levara, el facía judo, o Seca, entón tiña que, na bolsa que levaba, iba o do xudo, as letras, os libros que estaba traducindo, porque ele facía traduccións de francés, os libros que estaba a ler. E encima, despois, cando se montaban no coche, o Seca iba pensando en cancións. Había veces que decía, oye, pa, Benito, para aí o carro, colle a viola e vamos facer isto. E inventaba, o sea, compoñía as cancións sobre a marcha, era un fiera. E non conto nada máis. A próxima, sí. Bueno, pois logo, se non hai máis palabras... Sí, eu só quería despedir agradecer de novo a vosa presenza e ao Ateneo por acollernos e a ti, Teresa, por o esforzo de chegar ata aquí. E quería despedir con unha poesía de Sofía de Melo, que tamén tes no inicio do libro, que di así: esta é a madrugada que eu esperaba, o día inicial, enteiro e limpo, onde emerximos da noite e do silencio e libres habitamos a sustancia do tempo. Cando menos, abril, o 25 de abril, deu pé a cousas tan fermosas como estas poesías e este libro de Teresa Constela. Gracias por todo.